Como vemos, a situación do primario a día de hoxe é un pouco a futuro e ver un pouco tamén que papel nos creemos que poda xogar no papel da economía da sociedade galega nos próximos anos. Evidentemente, isto é un curso que está intentando escudriñar a realidade, pero tamén que nos sirva para mirar para adiante. Nese contexto, a produción do primario ten que ter algún papel, non sabemos moi ben cal, pero algún papel. Bueno, aquí xa non volvo a presentar demasiado, Kiko Ónega, que se leva con nós todo o día, que nos está axudando, que ten isto máis interiorizado que todos nós, Emilio, que acaba de falar, Carmen Freire, que ven do cooperativismo, pertenecía tamén ao sindicato Labrego Galego ata moito tempo, e aquí ao meu lado Rubén Pérez, que é un produtor de leite daqui do Páramo, casi do Páramo, e que nos vai intentar aportar un pouco a visión do produtor. E, pois non sei, por romper un pouco o hielo e por a posición que pode ter de estar entre varias augas, me gustaría empezar por Carmen, non? Que, sí, por un pouco desa función casi de andar repetendo, porque un pouco a túa posición é esa, non? A ver, neste contexto de incertidumbre, de cambio nos tamaños das producións, de problemas, polo menos iso que se nos dice, claro, nos dende fora que ao final ningún de nós estamos sentidos no tema, de problemas de precios, de problemas de cadena de distribución, de captación de cadena de valor, mínima achegamento a como ves o momento hoxe, mínima aproximación. Bueno, pois, boas tardes, antes de nada, e eu vou dar as gracias, como non, para empezar, porque a miña posición a día de hoxe como persoa labrega é nunha aldea do concello de Rois, situados entre Padrón e Noia, máis ou menos, e nada máis, nin nada menos, pero quero dicir que unha fai o camiño que fai, vai facendo, vai tecendo, aí como dicía este a na vida, pero neste momento o meu taller de tecido está centrado aí nesa aldea e no que dela poidamos aquí entre o compañeiro que está aquí tamén e outras persoas, pois iremos. Bueno, en todo caso, eso que eu agradezo porque chamedes a mí como estas alturas. Eu vou contar, como decía ali, recordaba ali tamén unha compañera vosa que está ali detrás, podo contar un pouco desde estas tripas para fora. Primeiro tamén, segundo, decirvos que me gustou así moito o título que puxeches aquí ao curso, Habitar o campo, non? Noutras colectivos, supoño que por aí vas coñecendo tamén e tal, pois chamarían de habitar o rural, habitar o espacio rural, isto de habitar o campo é xa asimilar o campo a ese espazo no que habitamos, eu creo que todos e todas nós, independentemente de onde vayamos a dormir a diario, pois creo que é un concepto xa que un pouquinho vos vai por aí situando tamén como colectivo, cousa que a mí polo menos me parece que pode ser coincidente ou que polo menos me chama a atención e me gusta, que así o definiredes. E, bueno, e puxeches un pouco en Galiza, entendo que a día de hoxe. Mirad, a mí o que se me ocurre, me sale, xa digo, das tripas para fora, así pensando un pouco, é que temos unha trayectoria histórica de termos un campo, de termos un rural, de termos un espazo neste sitio onde nos tocou, ou onde escollimos vivir, que é Galiza, un espazo que era colectivizado. Básicamente era un habitar colectivizado. Que quer decir con isto? Quer decir, que cando digo colectivizado, todo o mundo supone que podemos estar pensando, entendendo
aldeas ou parroquias ou incluso vilas, vale? Con todo, bueno, ruralizadas ou urbanizadas que estean, pero tiñamos eso, un espazo moi colectivizado na medida en que se compartían ata traballos, ata festas, ata cultura, ata servizos, ata desgracias, hasta... Vale, e penso que o cambio así fundamental, o toque así que nos deron, é que fomos interiorizando bastante, non? Seguramente teña que ver con que este espazo, este campo, que vos chamachedes aí no título, se está procurando desde tamén quen pensa, porque eu parto de que non o fai de maneira aleatoria, nin o fai de maneira simple, nin de maneira, por suposto, desideologizada, sino pensada, pretende convertir este espazo, este campo, en un espazo individual, un espazo individualizado, un espazo no que as persoas poidamos ir a dormir, poidamos ir a comer, satisfacer as nosas necesidades básicas, imaginade as cousas que me faltan por citar, pero de maneira individual, ao sumo con un grupo familiar, que se chama familia, ou ao sumo con 2, 3 familias máis. E, por eso, tamén se incentivan nos últimos tempos moito que a xente nos agrupemos, eso sí, nos agrupemos en entidades económicamente ben definidas, que se chaman SATs, que se chaman falsamente cooperativas, que se chaman... Vale, pero al asumo con nosotros. A donde vou? Pois vou a que ese camiño que temos trazado, e que nos trazaron, xa digo, de maneira ben ideologizada, de individualización do campo, ten que ver con esa dimensión tamén, antes Emilio o foi desgranando, debullando moi ben na intervención anterior, ten que ver tamén moi ben con ese deseño de grandes explotacións, e aquí utilizo a palabra explotacións, porque tal cual, explotacións, vale? Con ese deseño de grandes explotacións, polo tanto, grandes superficies, polo tanto, poucas persoas, vale? Eu acordo, sempre digo que cando estábamos con os debates estes de aumento de cuota, compra de cuota, 100.000 kilos de cuota eran, non sei, fai 15 anos era unha barbaridade, pero é que fai 5 anos 100.000 kilos de cuota eran unha enalez. Os que non tiñan 1 millón non eran nada, 1 millón de kilos de cuota, é dicir, que eu sempre acórdome que nas asambleas, acórdome de andar por parroquias, aldeas, e sempre facía a mesma pregunta aos compañeiros e compañeiras, aldeiras, que estaban por ali e que dicían, claro, que aquí sobranos moita xente, porque as pequenas explotacións non... É dicir, temos que quedar os grandes. Claro, sempre lle facía a mesma pregunta, bueno, pois levantade a man, os que vos sentides que sois que sobrades, e levantade a man os que vos queredes quedar. Porque, claro, se na parroquia de Altos Estoso ten que quedar con todo o que hai, os demais será que se teñen que ir ou directamente matámolos. Como é a cousa? Bueno, ao final, efectivamente, eu facía esta especie de brincadeira, pero ao final, efectivamente, non se trataba de matalos con un sacho, tratábase de matalos de inanición. Por tanto, tuveron, efectivamente, marcharon, ou morreron, ou están en fase de desaparición. Ben, pois ese é un pouco o trazado do que eu falo cando falo de poucas persoas. Isto, lóxicamente, é algo perfectamente definible. Se miráramos, nos aquí non estamos nun curso de economía, pero se miráramos aquilo de a economía de escala, a economía de mercado, son trazos ou máximas que calquera, seguramente, primeiro de carreira deben de aprender ou deben de ensinar, ou se non, non le enseñan a todo o mundo, da igual, non? Isto hai que ser rentable, hai que ser viable económicamente, hai que ser grande, hai que medrar, se non medras, quedas en nada. Emilio, Alín, xa non lo demostraron mesmo con números, mesmo con cifras, mesmo con unha indagación moi profunda no noso territorio. Iso é unha gran falacia e que iso é unha gran ideoloxía que nos fomos aos poucos creendo, pero aos poucos creendo todo o mundo, non só a xente que estaba na Facultade de Económicas ou
ou non só a xente que estaba por aí nos grandes centros de educación. Ese modelo individualizado de habitar o campo ten que ver tamén con, por suposto, grandes volumes de produción, do que sea, tamén igual que sea leite, que sean pandacas, que sea viño, que sea auga. Da igual, vale? A cuestión é que ten que ver con sempre hai que producir máis, sempre hai que ter grandes volumes de produción. Por suposto, tamén hai que ter grandes insumos, grandes compras, é dicir, depender continuamente de estar comprando alimentos para o gado, ainda que eu teña unha superficie de 100 hectáreas, porque teño que sempre comprar máis, claro, comprar cando non é o millo e a soia, cando non é, porque as vacas non producen leite, por exemplo, ou cando non é a soia son fitosanitarios, sementes, da igual, a cuestión é comprar créditos, comprar maquinaria, toda esa carreira de aumentar sobre todos os insumos, que é o que vai precisamente, o que vai a ese modelo de economía e de sociedade, o que lle vai nel precisamente o deseño ideolóxico de as grandes empresas, as multinacionais e todo o que de aí depende, o gran capital, por suposto tamén un grande consumo de enerxía. E tamén ten que ir lóxicamente aparellado, porque a fórmula é dos beneficios de calquera destas explotacións, digo deliberadamente, o beneficio ten que ver con que pouco prezo multiplicado por moito volumen. Iso é o que interiorizou a parte da poboación neste país, desa poboación que habitamos o campo. Entón, pouco prezo, ainda que sea pouco, pero se produces 1 millón de litros, pois, sempre vas a poder ir tirando. Entón, do que se trata tamén é de que pensar que o prezo non é o fundamental para que ti poidas desenvolverte. O fundamental é que ti produzas moito, vale? E que consumas moito, e que teñas moitos insumos, e que teñas moitos inputs. Eso é o importante. E tamén unha baixa cantidad de persoas traballando aí, unha baixa cantidad de man de obra, por tanto, unha baixa cantidad de persoas dedicándose á produción de alimentos e, consecuentemente, de tamén outras cousas. Este modelo, se o pensades, é algo que en amplas zonas deste país, que chamamos Galiza, está instaurado xa. E tamén é certo que cada vez está máis cuestionado, tamén nestas mesmas zonas. Antes dicíame Roi, que ele era de por aí, da zona de Meiro ou por aí, e eu sempre conto que fai como cerca de 30 anos que fun a vivir por ali, por esa zona precisamente, aos poucos, tiña ali ademais relacións familiares, e eu recordo a pastoriza de fai 30 ou 25 anos, na que había exactamente na parroquia, porque me dediquei a contalos, porque os coñecín a casa por casa, na que había exactamente 28 casas habitadas, con as súas correspondentes familias, medios, vidas, relacións, etc. Fai como 10 anos, 12 anos ou así, quedaban exactamente dúas casas habitadas, en un período de 15 anos ou máis, vale? Se alguén coñecedes o territorio ou só desde por ali ou coñecedes aquelo, vedes perfectamente este modelo do que estamos falando. É este modelo que vivín ali nesa zona, xa digo, podemos aplicar a outras comarcas tamén do noso país. E das dúas casas que quedan habitadas a día de hoxe en unha parroquia dali de la Pastoriza, desas dúas casas, unha delas, a familia vive en Meira e vai a traballar á parroquia, ten a súa nave de produción na parroquia, pero vive en Meira, nun piso, e a outra delas, a muller, vive en Lugo e o home vive ali, na rúa. Pero, quer dizer, a parella viven, bueno, pues como se vas a traballar, eu que sei, a ir a Oviedo e quedas alá toda a semana. Ben, poucos habitantes, labregos ou labregas, implica tamén poucos ou nulos ou ningúns habitantes de outros que exerzan outros oficios, outros oficios que teñen que ver desde outras necesidades que podemos ter derivadas das persoas que podamos estar na produción primaria, cousas tan básicas como facer casas ou arreglar casas, cousas tan básicas como a cultura, cousas tan básicas como os servizos de perruquería, os servizos de
un fontaneiro, unha fontaneira, unha carpinteira, non son necesarios porque todos os servicios ou todas as persoas se concentran en áreas que están cada vez máis urbanizadas, no sentido máxico da palabra. Por lo tanto, o colectivo se destrúe. A xente xa, por exemplo, non sabe cantar xunta porque non se xunta para nada, porque non hai xente para xuntarse. Pero non só eso, é o síntoma máis grave. Os máis coñecidos son que a xente ten que levar os seus fillos e fillas a kilómetros de distancia porque pechan escolas ou porque cando ten un problema de saúde ten que... Esos son os máis coñecidos. Para mí os máis sintomáticos son cando a xente non somos quen de xuntarnos 4 ou 5 familias, por exemplo, para festexar. E acabas as festas, por suposto, e acabas as tabernas, por suposto, e acabas hasta sabermos cantar cousas. Non digo cousas, digo cantar, contar, e todo o que é a cultura popular desenvolvida en séculos significa. É moi significativo, sempre o conto tamén, que hai tamén cousa de 20 anos ou así, andando alá por Francia, por a zona da Bretaña e da Normandía, fóramos un grupo de xente daqui, de gandeiros e gandeiras, un proxecto formativo, e era polo novembro. E nós, claro, sempre levamos lá onde vamos, sempre levamos comida, non? Faltaría máis, entón, ali nos xuntamos con labregos e labregas dali, daquela zona, era en Normandía exactamente. E claro, como era ademais polos magostos, que íbamos a levar? Pois castañas, por suposto, porque xa tiñamos planeado facer unha festina. Levamos as castañas, fixemos magosto, eles tamén trouxeron castañas, tamén aportaron para magosto, fixemos ali unha grande festa. Ai, pero cando chegou o momento de na festa cantar, non sabían cantar nada xuntos. Para nós, eso foi a maior aprendizaxe que tivemos en todo ese proxecto formativo que levábamos, que era para ver ali as fundacións de leite extensivas en Normandía. Para nós, esa foi a grande lección. Eles, a organización labrega, a Confederación Peixán de ali de Francia, tiñan naquele momento un lema, que era queremos máis veciños e menos hectáreas. Vale, para nós foi sintomático ver que, efectivamente, que a xente non sabía cantar xunta, por lo tanto, non había colectivo, non había veciñanza, non había... Vale, ainda que había un grupo numeroso de persoas, pero nunca se xuntaban, xa facía anos. Ben, neste modelo de desenvolvemento individualizado, de economía de mercado, de rentabilidade, o campo queda deserto. Necesita poucas personas e moitas máquinas ou moitas hectáreas, pero a cuestión é que se vayan ou botemos a grande maioría da xente, porque necesitamos quedar poucos para poder ter eses beneficios de grandes volúmenes e que seña a pouco precio, pois o campo queda deserto e algún que outro espacio queda convertido en parque temático, porque tamén queda ben, podemos traer a xente e a ver os orígenes, que é tal cual o que moitas veces nos queren convertir. Orígenes que quedemos por ali, non levamos taparrabo porque a día de hoxe isto está mal visto, pero en todo caso parques temáticos en Galiza xa hai funcionando, senón vamos aquí a zonas moi próximas, que hai unha carretera que une directamente cos Arcanes ou unha carretera que une direcamente con aquí, veremos efectivamente o que daquelo quere facer en sitios moito máis baixos tamén, na Ribeira Sacra. E de preguntade ali a xente que está habitando neste momento ali aquel territorio, e non falo dos que viñeron porque era un sitio de retirada, bonito, agradable e tal, non sei que, non. Falo da xente que vive ali, viveu ali e que así que vive. Ben, é a desertización do campo, está... Pola contra, moi a pesar de esa toda ideoloxización, cada vez máis crecente, pero tamén cada vez máis combatida, tamén cada vez máis cuestionada. Eu creo que digo sempre que neste momento creo que estamos nun momento moi interesante a nivel social e a nivel político e a nivel cultural e a nivel de reaxirnos como persoas. Seguramente que podemos reaxir colectivamente tamén. O único que nos falta moitas veces, en meu caso, é crear uns espazos onde poidamos efectivamente atoparnos e reaxir colectivamente, non individualmente, porque seguramente o primeiro paso individual, pero supondo que se non é colectivo, levamos a complicado. Ben, pois eu agora, por poñer así o contraste, pensemos un pouco en ese espazo rural tamén colectivizado, é dicir, o espazo rural que tradicionalmente tivemos neste país e que ainda a día de hoxe tamén queda, non?
temos os outros, tamén Emil Gatti xa o explicaba perfectamente con esas duas visións, incluso definidas en palabras en inglés, que eu non sei repetir. Nese espacio colectivizado, a economía na que aínda sigue funcionando, e digo, aínda sigue funcionando, non é cousa do pasado, aínda sigue funcionando, vale? Esa economía non é, claro, que se entende como a economía de mercado e a economía a grandes escalas. Por qué? Pois porque seguimos sendo pequenas granxas, pequenas casas e pequenas, aínda que grandes, recollendo tamén o testigo de Emilio Calín, esas pequenas casas ou pequenas granxas que basicamente producimos alimentos para o autoconsumo, que non é pouco, eles o cifraron económicamente, a máis cando é incluso non só para nós individualmente, sino tamén para a sociedade, e tamén, ademais do autoconsumo, para a economía, tamén a venda de pequenas cantidades a pequena escala en comercio local ou en pequeno comercio, non? Vale, esa idea de habitar o campo, non? Esa maneira colectiva de habitar o campo, lógicamente, aí estaba as imaxes que valen máis, non? Que calquera outra cousa que expliquemos, a pouca cantidade de hectáreas, a pouca cantidade de terreno que nos fai falta, pero a moita cantidade de persoas habitando ese campo. E ainda temos imaxes, e non son imaxes, ainda temos realidades, que son así a día de hoxe, non? Tamén o feito de que ainda teñamos moitos policultivos neste país, eu creo que se nos descoidamos temos de todo, que hai básico para vivir. É dicir, eu creo que se nos falta o azúcar e o café non notamos de menos, que non? Que non? É dicir, que basicamente que é o que necesitamos que nós non poidamos producir en ese país. O azúcar e o café, e xa está, non? Todo demais, ou non. Non podemos vivir perfectamente, ainda que nos echaran así todas as portas, ou non. Bueno, pois esa idea de eses policultivos, incluindo lóxicamente nos policultivos tamén o aproveitamento dese espazo que parece que cada día máis ou menos queren dicir que está separado, afastado do campo, que é o monte. O monte cada vez é como se fora o monte por un lado e o campo por outro, pois non. Nese espazo colectivo, habitado de maneira colectiva, nese campo ou nese rural habitado, o monte forma parte indisoluble desa, digamos, desa maneira de entender e tamén de xenerar economía, esa economía na que, ademais de alimentos, precisamos, por exemplo, quecer no inverno, e para iso temos unha cousa que se chama biomasa. A día de hoxe, con nome moi moderno, sempre se chamou leña. E sempre nos quentamos con ela. Eso sí, a día de hoxe, claro, tamén en ese outro modelo individual, ou individualizado, son as empresas as que nos teñen que fornecer dos cacharriños de biomasa, en vez de cociñas de leña, son caldeiras a día de hoxe, e ademais nos teñen que fornecer de saquetes nos que esa biomasa ven en bricks para que non teñamos que facer un sitio. Claro, porque así dependemos tamén de ter empresas que fajan saquetes, que fajan bricks, e que ademais a leña non a vayamos nós, ni siquiera a cortar para podernos facer. Eso todo subvencionado ademais, con cartos de todo. Ben, entón, por eso digo que o policultivo e o monte é algo, é o mesmo espazo, de aproveitamento. E logo, derivado de esas producións primarias, que entendemos todo o mundo, produción primaria, alimentos, cemento, enerxía, etc., pois tamén está nese espazo rural colectivizado a instauración de persoas que desenvolven outros oficios que non teñen que ver exactamente con ser do sector primario. Apuntei aquí algúns, é dicir, nun espazo no que hai xente vivindo, inmediatamente aparecen esos, como decía antes, as fontaneiras e fontaneiros, os electricistas, as carpinteiras, as perruqueiras, as tabernas, mesmo incluso aparecen xente que se dedica a outras cousas, pero que tamén vive nun espacio colectivo, vale? Mesmo aparecen artesáns de outro tipo, na nosa parroquia temos dous, ou dúas, mellor dito. Mesmo aparecen, eu que sei, xente que ao mellor se dedica a facer outro tipo de servizos, como, por exemplo, mestres, mestras, coidadores, coidadoras, persoas que, por exemplo, se dedican ao tema da saúde. Todo iso é unha bola de neve que medra. Por non ocupar moito máis, tamén hai outros habitantes que mesmo poden desenvolver actividades turísticas, porque non? Claro, no turismo vivo, non no parque temático. O turismo vivo, no que efectivamente se pode incluso ver xente que vive ali, e ver xente que desenvolve ali diferentes vidas, e ten que ver ademais con unha paisaxe na que efectivamente hai un aproveitamento e un aproveitamento sostido, que tamén o que falan eles. Tamén hai
a idea de que precisamos en ese rural. E aquí é onde vou, antes de comentar ao Filipe, nese rural colectivizado, nese rural no que aínda hai posibilidade de desenvolver tamén redes, tecer redes, non? Entre xente que vos dedicáis, por exemplo, pois a arquitectura, ao paisaxismo, ao comercio, etc. Pois seguramente, eu polo menos vos quería deixar aquí hoxe así de reflexión, seguramente en estes espazos colectivizados o que necesitamos tamén diseñar colectivamente entre xente que vivades en outros espazos e tamén os que vivimos no campo son deseñar espazos, redeseñar ou recuperar espazos de relación. Xa sei que as antiguas escolas unitarias están moi rehabilitadas a día de hoxe, pero non é só rehabilitar o edificio, é pensar o edificio para que efectivamente sea habitado colectivamente, para que efectivamente sirva para que a xente poidamos quedar ali e facer ali un montón de actividades nosas, non actividades que nos impoñan outra vez das empresas, vale? Porque para que temos que ter necesidade de estar todo o día facendo actividades. Nós temos un fillo e unha filla, se non van as actividades son raros. Pois as actividades moitas veces é poder xogar, non? Entonces, recuperar eses espazos de relación para poder cantar, para poder ter, pois eso, ou espazos onde as tabernas estánse pechando todas, vale? Ou moitas estánse pechando. Entón, recuperar tamén espazos onde poder, pois eso, ás veces latricar, ás veces festexar, ás veces criticar, ás veces debater, ás veces... E neses espazos colectivos que eu vos lanzo así como guante ao que sei que tamén estades tratando de desenvolver na vosa profesión, mesmo seguramente desenvolver espazos colectivos que teñen que ver coa vida de diario. Por exemplo, espazos colectivos que teñen que ver con sitios onde lavaremos. Cada quen de nós temos unha lavadora, porque estamos na vida moderna, onde lavamos a man. Antes había lavadoiros que eran colectivos, pero sen querer programa, eu tampouco. Vale? Pero por que temos que ter todo o mundo unha lavadora? Pois podemos enseñar, por que non, espazos onde poñamos unha lavandería na parroquia, ou non, ou na aldea, ou non. Ou podemos ter tamén, ou polo menos hai demanda, vale? Hai demanda dese tipo de cuestións que estamos falando, xente que habitamos niso. Ou, por exemplo, servizos de transporte colectivo, claro. Que foi casi que o primeiro que desfixeron, ou que tratan de desfacer en todo o campo? Pois que non haxa transporte. Que teñamos que irnos a vivir a outros sitios. Porque ali sí que podemos movernos, pero senón non, a non ser que teñamos 3 coches ou 4 ou 5 na casa. Tamén os camiños, as carreteras, tamén hai que deseñalas. E non para que precisamente nos chegue todo da fora, sino tamén para que nós nos poidamos comunicar. E nos poidamos comunicar entre concello e concello, parroquia e parroquia, vale? Pero non para que só para que nos fajan grandes autovías, para que nos chegue o Carrefour ou Lidl ao pobo máis cercano, a ser posible, que estea a menos de 1 kilómetro para que podamos ir a rápido. Ou non. Non é iso para que se deseñen esas grandes estructuras, esas grandes infraestructuras. Bueno. E sobre todo, e é o último, espacios colectivos tamén para podermos comer. Ou é que non podemos deseñar tamén comedores colectivos tamén a día de hoxe no campo? Canta xente está vivindo sola? Esa xente que está vivindo sola podía estar vivindo, ou polo menos xantando xunta, ou polo menos tendo ese espacio. Experiencias destas xa hai, ou espacios onde vender e comprar. Mercados tan pequenos ou tan grandes como o que teñamos en un concello rural calquera. E por último, e xa acabo con isto, sabedes seguramente, por menos se falamos así entre vós e nós, entre xente que vivimos en espazos urbanos, xente que nos preocupamos por habitar ese rural, seguramente o máis que demandaríamos é que nos deixen a nós. Que nos deixen a nós, que nos deixen. Que non nos veñen a impedirnos, nin a prohibirnos, nin a mandarnos os guardias e os, como se chaman estes, os de Sepronas, para todo o que fajamos. Que nos deixen xestionar o territorio. Que nos deixen xestionar as nosas necesidades, as nosas casas, que poidamos efectivamente intercambiar terrenos, como fixemos sempre, que poidamos, non sei, ver que facemos no noso monte en vez de que nos manden cuadrillas militarizadas casi, que para que ali non toquemos nós, vai a ser que veña o lume e nós non sepamos. Entón, que nos deixen xestionar a nosa vida, eu creo que é precisamente o que neste momento podemos, e aquí é onde lanzo ante podemos, e seguramente debemos, facer entre colectivos, tecendo esas redes, tecendo esas estructuras nas que vayamos podendo colaborar e nas que vayamos sendo
as persoas as que decidamos o noso futuro con esta maneira de entenderlo e con esta ideoloxía, me atrevo a decir. Nada máis, eu deixo aquí. Eu quería, collendo para mí o tronco, eu creo que é do que contaches, que é a situación do individuo frente ao grande. Parece que sobre o individuo veñen moitas cousas á vez, e de moitos lados á vez. Entón eu, por exemplo, a Rubén, tú como productor, por un lado se che demanda medrar, por outro se che impide tamén medrar. Tú tens esa sensación de soledad, é dicir, no sentido de o que estaba dicindo ela, se che piden cousas, tens que especializarte, tens que mellorar a producción, tens que ter máis cantidade de, a ver, necesitas, pero logo non tens con quen conseguir ese territorio, non tens a vos quen vos axuda. Ajudarnos pouca xente, mas ben, o típico proceso de unha licencia para fazer cousa alárgase 6 meses, 7, 8. Hai que mandar unha avaliación ambiental, que en moitos casos non fai falta, pero que o ayuntamiento ten que tela, porque senón non cho concede. Moitas veces son máis trabas que axudas. A hora do terreno, de camiños e todo, está prácticamente abandonado na maioría dos sitios. Non hai un mantenimiento dos camiños, nada, que os camiños están totalmente abandonados. Temos que, por onde pasamos, nos limpiamos, o resto está un pouco abandonado. Falábamos antes da conferencia e contabas que desde unha visita de fora como había un nivel de autosuficiencia moi grande individual, que é o que comentabas tú que miradas en Francia. Claro, iso por un lado vai en favor desa concentración, pero que aspiración crees que ten o productor a día de hoxe? É dicir, realmente esa demanda da que fala Karen do colectivo, tú crees que o productor a ten? Ou a xente do teu sector a ten? Ou todavía estamos con acertos e un acerto, non quero xudgar, que sou do lado, estamos na idea de querer ir a máis? É que o problema hoxe é o famoso mercado global, que entras nunha competencia, os precios impóñenchos, non tes... Eu non negocio o precio do leite que vendo, nem me imposto pola empresa. Os márgenes cada vez son menores, e que non hai moita máis forma de conseguirlo que aumentando o precio. Os costes non... Aquí, cas explotacións que temos, que unha propiedade que traballe, unha granxa que traballe 40 hectáreas, pode ter 50 hectáreas, 50 parcelas, os costes nese caso para poder, se botas millo ou se erva ou que seña, encarecense 30 ou 40%. Hacia 40 hectáreas en 10 veces. Como podemos, pregunto un pouco en aberto, non? Conseguir que haxa un pouco de tensión aí, como para que poda aparecer esa outra xente, para que mellor ese camiño este mantido, para que non sexa un tema voluntarista de que ese veciño que conserva unha propiedade ali vaya un día a rozar. É dicir, que, por exemplo, Kiko, sigues sin vivir, sigues mantendo unha vinculación productiva con un espacio. Algo dese tipo crees que pode ser unha vía para que pase algo ali? Ou o que temos é que, digamos, deixar pista libre aos que están producindo na escala grande e que sigan medrando? Un exercicio de conversión y de desconstrucción acojonante. Entonces, tenías que añadir que yo teño personalidade bipolar, como estás todos de amigos ahora. Entón, fundamentalmente, gaño a vida traballando para a universidade, porque existe ámbito público onde traballar, precariamente tamén, pero bueno, non queixo. E a maiores son o velleiro. Isto é aquela persoa que ten ovellas.
tempo parcial, diría a terminoloxía oficial. Eu estou incluído, creo, dentro das estadísticas de Emilio e de Calín, e non das grandes estadísticas. Bueno, consultei o censo do año 2009 e creo que estou. Porque hai unha explotación en Podes, 60 ovellas, teño que ser eu. Hai ilusión pensar que son eu. A mí non me viñeron a censar, eu non son consciente de ter coberto a enquisa do censo agrario, pero bueno. Entón, por eso pregunta de si é preferible deixarlle pista libre, non? Os gandeiros de vacún de leite, que teño, que están alrededor das miñas ovellas e que aparte sei que non lles resulta moi agradable porque ao final son un enclavado nos seus campos, ou dar pé a que estes fenómenos a pequena escala acontezan. Eso non é entendo, eso non é controlable. Eu creo que o bon desa pregunta, que xa entrabas ti, pero creo que esa é a pregunta, o resumo mellor é que esas duas realidades existen. Se volvemos ao primeiro de o papel do primario, entendido en primario, agrogandería, non? Sí, Producción de alimentos, efectivamente, non? En Galicia, claro, é dicotómico, se simplificarnos moito. Temos... É dicotómico desde que hai 30 anos. Ou incluso menos. Eu diría que está... Ou menos. Incluso menos, diría eu. E máis, hai determinados elementos do modelo este industrializado, como, por exemplo, a incorporación masiva de man de obra asalariada, inmigrante, que é incluso máis reciente, que é un fenómeno moi interesante, tamén para o rural, ou para o campo. Pero o bon de todo, eu creo que en Galicia o bon de todo é que coexisten todavía os dos modelos. E Emilio e Calín o puxeron no manifesto de, oiga, non só en Galicia hai todo o que falemos en Galicia de grande, o poñedes no contexto mundial, sigue sendo pequeno. Porque... É que en Argentina unha explotación familiar non se entende. Claro, cando en Estados Unidos decía Emilio, as pequenas e medianas explotacións, está pensando, pongo dato de pequenas e medianas explotacións en Estados Unidos. Exacto. Cando poñen nos en macro. Hai que contextualizar. O sea, hai que relativizar. Estamos falando de grande, efectivamente, e o modelo, efectivamente, reproduce as mesmas... É dicir, un sistema... Probablemente a explotación de vacún de leite, de... Pero ben, ainda que sea máis pequena, o contexto global non difire moito dunha mega explotación en Alemania ou en un tambo argentino, seguramente. Pero en tamaño sigue sendo pequeno, que iso tamén é un tema, cando estás falando de mundo global, sigue sendo pequeno. Entón, eu creo que as dúas realidades existen. E pensando no futuro, pensando no futuro, non é unha cuestión de que controles, é que por forza, creo, esta é a miña opinión, por forza, a única posibilidade de que se manteña un campo no que se manteña a produción de alimentos é si se van incorporando novas persoas e novos modelos. Básicamente, por unha cuestión de que os modelos imperantes a gran escala poden ser revolucións demográficas, é dicir, incluso as explotacións grandes en contexto galego, incluso aquelas que xa sei que agora, por exemplo, no sector do leite, todo o mundo está perdendo moito dinheiro. Bueno, a miña familia é gandeira de vacún de leite e queixanse moito. Bueno, de feito, nunca recordo que non se queixaran, pero bueno, ahora queixanse con motivo. Vale. Pero bueno, van facer. E incluso hai xente, aquela que realmente xestiona moi ben, que sabe o que ten entre mans, que incluso vai facendo ben con estas circunstancias. O mellor Carmen non está de acordo, pero sí que a vai con estas circunstancias, que vai tirando. O sea, tirando non digo tirando para tirar copas, pero tirando como a eu de precario na cidade, a eso me refiro, comparado. Pero ainda así,
esos espacios libres van a quedar. Están quedando e van a seguir quedando. Entonces, eu fago unha pregunta a algúns colegas, porque non teño resposta, non? Precisamente falando de Pastoriza, porque a miña familia é de Pastoriza. E con xente... Sabía por eso que somos. No ámbito ambiental. Bueno, pero a parroquia do meu pai todavía non chegou a esos extremos. A parroquia do meu pai está bastante máis habitada, sí. Incluso con xente nova. E pregunto, digo, bueno, comparas Pastoriza e un concello da noxe que é Castro Verde. En Castro Verde, a regresión do leite nos últimos tempos foi moito maior, non? E ves que está reemplazando o leite entre comillas, o monocultivo do leite en Castro Verde, e é o monocultivo do eucalipto. E entón se pregunto, vale, podemos, falo con colegas que critican moito o modelo do leite de Pastoriza, que é basicamente o modelo do leite de Louseiro. Pastoriza é un concello que se parece moitísimo á parroquia de Louseiro. De feito, Louseiro é unha parroquia bastante atípica, non se puxéramos todo Galicia, e se hai un sitio que se parece a Louseiro, ese é Pastoriza, o concello da Pastoriza. Entón, é a mesma cousa. Non sei se as tipoloxías de fogares salirían exactamente a mesma, pero moi parecido. Entón, e pregúntenles, vale, estou de acordo, a ver, saben que estou de acordo, que non vexo moi viable que o modelo de leite se siga convertindo, primeiro, que sea o único do que se fala, parece que só hai produción de leite en Galicia, as políticas normalmente priorizan o consumo de leite, e ademais, é certo que evolucionou nun sentido casi unívoco a nivel de producción. Eu mellor discreparía en de se todo foi obligado ou tamén houve decisións do propio sector, dos propios gandeiros, que en determinados momentos tiveron opcións que optaron por un e non por outro. Pero bueno, esa é unha discusión que non leva nada agora. Entón, se preguntes, vale, imaginade as explotacións de leite, estas que tanto criticades, pechen, pode pasar. De feito, se a cousa se pon fastidiada, realmente fastidiada, ainda que dirán, bueno, os meus fillos non siguen, non queren seguir, ou non queren sigan, eu vou salvar os móveis antes de que sea demasiado tarde e hasta logo. Que vai pasar con Pastoriza despois? Podemos definir escenarios, pero eu creo exacto, convertirase en... Onde Paulonias, se pasa por alguén allí con boa labia e digo, planta paulonias, plantarán paulonias e sin tal, vale. Entón digo, vale, bien, entonces maticemos e poñamos as cousas tamén, comparemos as alternativas que existen. Eu particularmente, aparte a nivel ideolóxico, porque isto sí que eu sí que tengo un componente ideolóxico, encántame o modelo que define, claro, sí, por segundo, encanta o modelo segundo, pero penso que a ese só chegamos polas malas. É dicir, por necesidade, non por desexo. E vou poñer dous exemplos. O tema da leña. Discusión este fin de semana pasado na miña casa. Temos un problema na cunca do Miño, que se organiza desde ya que están secando os amieiros. Os amieiros, a podar a árbore, non? Están secando masivamente nas ribeiras dos ríos. De feito, vamos, as miñas portas onde están as ovellas, é todo fincas con, vamos, aí no río, e están caendo, este ano están caendo moitísimo. Leña por un tubo. Vamos, a abastecería de leña, a casa de miña nai, a casa de meus padrinos, a casa de meus tíos. Cando efectivamente estaban mercando, últimamente, a unha empresa pequeniña de biomasa. Entón, claro, a lógica están secando os amieiros, hai que retirarlos, porque caen encima dos pechos das ovellas, teño que retirarlos, teño que trocearlos e teño que sacarlos dali. Por outro lado, os meus pais, os meus tíos, os avós, están mercando leña. Kiko colle esa leña e leva
para a casa, non? Claro. Entonces, sí, eu vexo moi ben o tema de multifuncionalidade do espazo e da persoa. Pero agora mesmo, ainda que eu teño desa vontade e filosóficamente a nivel enerxético, a nivel de eficiencia, a nivel ambiental, a nivel social, pois teño dos opcións. O mañá venho aquí e cumplo o compromiso que teña esta xente, o paso mañá pasado, probablemente o fin de semana seguinte e o outro, picando leña. Vale. E entonces, estou aí. Pero se eu digo isto a miña irmá, dirá, tú eres tonto. Si total, a teus pais traen a leña bastante barata, incomprensiblemente bastante barata, vas ti, primeiro, andar con motoserra, que ando pouco, e andar con motoserra non me gusta nada. Considero unha ferramenta, debe ser polos películas, considero unha ferramenta bastante perigosa, que veis isto un día e non quero andar. Partido estar dedicándote durante 3 fines de semana solo a picar leña. Entón digo, eu creo que estas dúbidas as tenía moita xente, non? Entón eu digo, sí, fareino, pero probablemente vou ter que sentirme máis necesitado. Por agora todavía non me sinto suficientemente necesitado. Entón o modelo gustame, pero si eu que o vexo e me gusta, todavía creo que estou sendo algo esquirón, non. Pues creo que a mellor non é que eu sea representante de nada, pero me dá a mí que vai ter que ser por necesidade, en parte, e non, é dicir, que non é só os poderes fácticos, senón xa estamos acomodados. É dicir, esa realidade multifuncional que estaba tamén na persoa, multioficio, multihabilidade, multitodo, a individualización e a especialización non só a nivel industrial, senón a nivel persoal. Entón, bueno, vexo complicado, pero vexo necesario. A resposta é, sí, necesitamos que apareza sabia nova a poder ser nova en todos os sentidos, incluso de fora das aldeas, digamos, xente de fora das aldeas que veñan con sabia nova, porque todos os ecosistemas necesitan sabia nova, senón a cousa mora. Agora, non creo que se poida pensar que iso va a ser un movimento autónomo e que a sociedade agora mesmo este avanzando decididamente nesa dirección. Eu creo que non. Eu creo que hai que impulsarlo. Pero autónomamente vai ser polas manos. Efectivamente, pase algo que necesitemos. Bueno, tiñas palabras, se alguén quere... Se hai polo medio, creo que tamén é xente do medio do público. Dalle, Camilo, dalle. Era unha pregunta e unha reflexión que tamén é ao mesmo tempo, bueno, que quero partillar, pero tamén vai dirixido un pouco a Emilio, non? Quería ver se me podías aclarar, por favor, porque non sei se me equivoquei eu, que entendes exactamente por, cando falas de economía familiar, eu apuntei algo así como o 70% da produción agrícola mundial é de economía familiar, puxen barra autoconsumo, interrogación. Non sei se estamos falando do mismo, é dicir, é unha economía de pequena escala de autoconsumo ou tamén entendemos ou entran aí pequenos productores. E logo, para forrar tempo, cando decías, casi para un salto antes, aí no tal, non é buscarte as cóxegas, non é levar unha facer demagoxia, nin levar unha... non é políticamente correcto, quizá decir, porque eu tamén, bueno, o estilo dixo, a min, claro, me mola investir contra os grandes moinhos, non contra os pequenos, non? Pero cando decías que este tipo de pequeno productor de economía familiar fai un uso menos intensivo de fitosanitarios como exemplo, non? É dicir, hasta que punto podemos ou estamos seguros ou nos deixamos levar por un pensamento rusoniano, ¿no? De el hombre es bueno por naturaleza, etcétera, etcétera, y todos los grandes son malos. É dicir, non quero chegar ao detalle de onde son as fontes, onde sacacheis e tal, pero é aquí onde quero facer a puntualización, a reflexión. Eu miro os meus compañeros e estes días moi toda a miña aldea, os teño machacados e tal, pero eu unha cousa, digo, estas patatas, estes ovos son da casa, pero eu estou vendo que a única diferencia que hai entre esas patatas e esos ovos da casa dos comprados son que o mellor as miñas galiñas son algo máis felices porque andan ao seu aire, pero o pienso,
bueno, pienso, no, bueno, o gran que lle botan todo iso é comprado. E logo, por exemplo, toma, levate estas patatas, tal, son da casa, non lle botas nada, no, vou a botar. Boto así un pouco, non sabes, porque grelan, tal, toma, teño aquí unhas laranxas, tal, boísimas, sei que grandes tal, pero botas ya, non lle boto nada, bueno, teña así como unha morriña por riba, teña así como un sulfato, tal, non lle boto nada, pero son da casa, e como son da casa, no, bueno, primero decir que a agricultura familiar a nivel mundial y son datos de la FAO y todo eso, 90 y tantos % é a que produce os alimentos. Es decir, non son as grandes corporacións as que non quieran facer ben, non? E producen además en variedade. Unha parte moi importante vai por o consumo. O sea, tú estás englobando nese tanto Sí, autoconsumo que non vai destinado a comercio, depende das zonas. Por exemplo, en Brasil, de que empezaron a promocionar, por exemplo, a agricultura familiar, quen abastecía basicamente o mercado local, eran os pequenos agricultores. E además abastecían non só en cantidad, sino en variedade. Porque os grandes só producen, por exemplo, no Brasil, soja e azúcar, basicamente. E en canto a outros, sí, claro, hai esa... vamos a ver, hai... un pouco bucólico de que o da casa mellor, non sei que, pero eso xa depende de como se faga. O que sí está claro que as agriculturas a pequena escala son máis, digamos, consideradas en ese aspecto, por definición. Porque ti, se lle botas moito sulfato, que tens que pagar. Se lle botas moito a